da terra, desta terra privilexiada, diría que única, que xunto ao camando home e as mulleres conseguiron medallas nas máis acreditadas feiras. Xa antes de que o ferrocarril pasara por Valdeorras, foron capaces de ocupar stands nos foros máis importantes de Europa e de América. Cando os industriales e comerciantes coidaban con celo os seus membretes mercantís, podíamos ler dos nosos colleiteiros, Ricardo, Gurriarán e Hermano, que os seus viños tiñan recibido medallas de ouro, prata e bronce nas exposicións universales de Barcelona e París de 1888 e 89, así como ouro na Regional de Lugo de 1877, destacando os diplomas extraordinarios ao mérito nas de Londres e Bruselas. Desde 1877, que temos documentado, estes adegueiros que elaboraban viños brancos, tintos e claretes, pero tamén tostados, viñeron recibindo distincións en todas as exposiciones que se presentaban. É curioso que na de París de 1889, onde se inaugurou a Torre Eiffel, expuxeron un tronco de castaño de 11 metros de circunferencia, como consta no catálogo general de expositorios. Na nosa opinión, tratábase dunha xenial operación de marketing. A xente paraba a ver o tronco e de paso vía os viños que tiña no seu stand. No catálogo oficial de exposición de Barcelona de 1888 figuran os expositores valdeorreses Leandro Arias, da Rúa, Leopoldo Casanova e Ramón Cosi, tamén da Rúa, José García Dieguez de Vilela, Marcial González de Petín, Ricardo Gurriarán, hermanos de Odarco, Juan Losada de Millarouso, Amalia Mosquera de Fronteiro, José Núñez de Viloira, Rogelio Prada, tamén de Viloira, Clemente Sierra de San Miguel de Outeiro e Ángel Sotelo da Rúa.